José López Campos falou, e de que xeito, esta tarde. E digo de que xeito porque o deputado, o xove deputado do Partido Popular, saltaba a palestra logo da rolda de prensa que onte facía o PSOE sobre a autovía entre Santiago e a Estrada. Xa saben, ademais, que este sábado está previsto que se chegue ata aquí, ata a Estrada, o conselleiro de, neste caso, o que é todo o tema de organigrama en canto o que son infraestructuras, Agustín Hernández, para falar precisamente ou dar datos sobre ese proxecto da autovía. Pois ben, López Campos sinalaba varias cousas. Denunciaba, por un lado, que o PSOE só pretendía facer un corredor, unha estrada, pero nunca unha autovía, e por outro lado tamén marcaba as distancias, neste caso co que é o propio alcalde estradense. Isto é parte do que decía nesa roda de prensa. Quero recordar que no mes de outubro do ano 2005 o Partido Popular presentou unha iniciativa parlamentaria para instar ao goberno naquel momento, goberno bipartito, para que, como xa dixemos máis dunha vez, a Xunta de Galicia solapara ou fixera simultaneamente os trámites de construcción do primeiro tramo da autovía, o que hoxe está aberto, Santiago a Ramallosa, e simultaneamente se iniciaran os trámites administrativos para facer o segundo tramo, que sería Ramallosa a Estrada. Que conseguíamos con esa iniciativa do Partido Popular? Conseguíamos que, mentras que se executaba a primeira fase, se facían os trámites administrativos da segunda, e iso permitiría que os traballos, as obras desa autovía non se pararan, senón que no momento de ter rematada a primeira fase xa estarían os trámites feitos para continuar ca obra hasta a Estrada e así poder axilizar os plazos de execución. Só denunciamos en máis dunha ocasión, pero parece que algún dirixente socialista lle costa entendelo. O Goberno da Xunta de Galicia, fixo caso omiso dese acordo parlamentario acadado a principios do ano 2006 por unanimidade das tres forzas políticas, instando a Xunta de Galicia a iniciar os trámites desa segunda fase. E é precisamente no mes de agosto do ano 2008, casi 3 anos despois dese acordo parlamentario, casi 3 anos despois desa iniciativa presentada no Parlamento polo Partido Popular, cando o Goberno bipartito saca este pliego de cláusulas administrativas no que se contrata asistencia técnica para a redacción do estudio informativo e impacto ambiental da obra AG 59 treito Ramallosa a Estrada. Falamos de agosto do ano 2008. Desde outubro do ano 2005 ata agosto do ano 2008, prácticamente 3 anos despois, o único que fixo o bipartito foron 2 folios, e aquí está acreditado documentalmente, 2 folios de trámites administrativos para iniciar ese trámite da segunda fase da autovía hasta a Estrada. Por desgracia, esos 3 anos que se perderon eran máis que suficientes para poder ter todo ese trámite acabado e que actualmente esa obra, ese segundo tramo da autovía, xa estuvera en execución e prácticamente a piques de rematar. O que nos parece, e o teño que decir así, e a verdade é que a veces resulta realmente increíble, pero teño que decir así, ás veces algúns políticos se empeñan en intentar salir do seu propio burato escarbando para baixo, que é o que está facendo o propio goberno socialista na Estrada. Me parece unha falta de respeto a todos e cada un dos estradenses, me parece, desde logo, que moi mal o debe de estar vendo o goberno para intentar apuntarse un tanto donde non ten absolutamente nada que apuntarse. Como dixen antes, non ten absolutamente nada que levar o seu haber. E digo máis, e creo que é conveniente que todo o mundo sepa, e tamén os documentos me remito, nese propio pliego de cláusulas administrativas que aquí me acompaña, detállanse determinados aspectos do que sería esa futura infraestructura, de como se diseñaría nese primeiro trámite administrativo, do cual despois ainda quedan moitos anos de tramitación. E o que decía ese documento de asistencia técnica que se contratou, decía que o que se estaba contratando era o estudio informativo e impacto ambiental para unha nova vía de alta capacidade cunha longitude planificada entre 10 e 14 kilómetros e as características de deseño
as características de deseño desa infraestructura, que están detalladas en este documento, como podedes ver, están suliñadas, pon claramente: treito a Ramallosa a estrada será deseñado con características de corredor, según a Lei 4/1994 de Estradas de Galicia, para unha velocidade do proxecto de 100 km por hora. Remitímonos á Lei de Estradas de Galicia, que aquí a traigo tamén debidamente suliñada, e no punto 2.3, como di o pliego de cláusulas administrativas, especifica: son corredores las carreteras con limitación de accesos desde las propiedades contiguas, constituidas por una sola calzada que sean proyectadas con previsión de su futuro desdoblamiento. Eso é o que pon o pliego de cláusulas administrativas que contratou o goberno bipartito e que foi o único e escaso que fixo o Partido Socialista na Xunta de Galicia. Polo tanto, quero afirmar, e creo que é necesario afirmar, que son falsas e é rotundamente mentira as declaracións efectuadas onte polo portavoz de Infraestructuras do Partido Socialista. Curiosamente, teñen que traer unha persoa do, entre comillas, veciño concello de Barbadás en Ourense para falarnos dunha infraestructura tan importante como é a da estrada. Seguramente ese asesoramento lle faría falta ao señor alcalde, porque non creo nin que se preocupara unha soa vez desa infraestructura, e, polo tanto, entendo que tuvera que traer a un diputado de Barbadás para dar as explicacións do que foi o proxecto de infraestructura. E supoño que non quería poñerse colorado diante dos medios de comunicación dando esa roda de prensa, polo tanto, meteu en ese embolado a un diputado de Ourense para que viñera aquí a dar unhas explicacións falsas e a contar mentiras, unha mentira máis, sobre o proxecto de autovía Santiago a Estrada. O que está claro é que nós temos un traballo duro por diante. Eu, persoalmente, estuve nos últimos 3 meses xestionando co conselleiro e co presidente da Xunta de Galicia para que esta obra fose unha realidade e fose un cumplimento dunha demanda histórica que a Xunta de Galicia tiña coa estrada. Para min, e o dixen públicamente tamén, unha das principales xestións que eu debía de facer como parlamentario na defensa dos intereses de todos os estraenses era facer realidade ese proxecto de autovía que para nós será a gran vía de comunicación que permita vertebrar o noso territorio dun concello no interior de Galicia que ten, e non podemos olvidarlos, as mesmas infraestructuras de comunicación que fai 30 anos e que, polo tanto, necesitamos esa infraestructura para ter unhas vías de comunicación do século XXI. E en esa loita de máis de 3 meses tuvemos que facerlle ver ao presidente, ao propio presidente da Xunta e ao propio conselleiro que esa era unha demanda necesaria e unha demanda urxente de todos e cada un dos veciños da estrada e, polo tanto, eu como representante e como diputado dos estradenses tiña que defender no Parlamento e tiña que defender ante a Xunta de Galicia. Gracias á boa sintonía que existe e a sensibilidade do presidente e do conselleiro, conseguíronse grandes avances, como todos sabedes, o próximo sábado conseguimos, e especialmente foi un tema personal que eu lle pedín ao conselleiro que estuvera na estrada para dar fe dese gran avance que se vai a conseguir no proxecto da autovía Santiago a Estrada, e o conselleiro virá aquí a falarnos de futuro, a falarnos de que por fin a estrada se vai a poñer no gran mapa de infraestructuras de Galicia, e a falarnos de que pese a que o goberno socialista nos deixou unha herencia envenenada, pensa que o Partido Socialista non fixo ni unha sola xestión para axilizar e facer realidade este proxecto de autovía, pese a que nos condicionou ese proxecto con un vial que é un corredor e que non é unha autovía e, polo tanto, mermaba moitísimo as posibilidades de crecemento da estrada. O conselleiro ven a dar fe dos logros conseguidos, dos avances e dos compromisos que esta nova Xunta de Galicia ten para coa estrada. Nos parece, desde logo, un insulto á intelixencia que este alcalde, o alcalde dos estradenses, ou que se di de todos os estradenses, siga sentado no seu sillón esperando a que os demais traballen por el. Nos parece increíble que unha persoa que cobra un sueldo máis que digno do erario público de todos os estradenses non se digne a salir do seu despacho a xestionar ante as consellerías e a xestionar ante as administracións os proxectos que son fundamentais para a estrada
Eu, desde logo, no papel que represento como diputado, me toca facer esas xestións e me toca, desde logo, pelexar por os intereses da Estrada. O que non é de recibo é que este señor, o que día ser o alcalde de todos os estradenses, se intenta agora apuntar un tanto donde, desde logo, o único que fixo foi ser cómplice de unha decisión nefasta para os futuros intereses do noso Concello. E en esa línea, e como dixen, e o manteño firme, o veño dicindo nos últimos meses, eu teño o documento, nós temos o documento que acredita que o Partido Socialista pretendía facer un corredor e, desde logo, o Partido Popular presentará un proxecto máis ambicioso e teremos oportunidade de coñecelo o próximo sábado. Frente a eso, vemos como, unha vez máis en infraestructuras, os señores socialistas, o señor Dono, siguen faltando a verdad e siguen mentindo e siguen intentando gañar tempo engañando a todos os veciños e veciñas da Estrada. Siguen mentíndonos cos plazos da variante, siguen insistindo, como xa insisteu en máis de 4 ocasións o alcalde da Estrada, en que este ano as máquinas estarían traballando na variante da Estrada. Siguen falando desa autovía ou desa vía fantasma que comunicaría Silleda, Estrada, Caldas e Cuntis. Eu quero lle recordar que se o señor alcalde se digna algún día a salir do seu despacho e a traballar en beneficio de todos os estradenses, se algún día o conseguimos, que se vaya a Madrid ou ao Ministerio, que fale co ministro Pepe Blanco e que lle diga que esa obra é unha competencia do Ministerio de Infraestructuras, que é unha competencia do Ministerio que depende do Goberno de España, que xestione ante o propio ministro que se faga esa infraestructura e que de unha vez por toda consigne os presupuestos necesarios, porque é unha tomadura de pelo para todos os estradenses, que esa obra teña unha consignación presupuestaria de 100.000 euros neste presupuesto cando o orzamento final se vai a 40 millóns de euros. E dicirlle que esa infraestructura que Caride, como dixemos no mes de outubro do ano 2008, como conselleira veu a Estrada a sacar o barco a deriva que era o desgoberno socialista e do Bloque Nacionalista Galego naquela visita en outubro, que non veu a traer nada, e como recoñece hoxe o señor alcalde, o gran logro que fixo esa señora conselleira e o Partido Socialista pola Estrada foi inaugurar unhas aceras en Vilar que foran axudicadas por o Partido Popular. Ese é o gran éxito que fixo o Partido Socialista na Xunta e a conselleira do Socialista. Pois ven a Estrada a prometernos un vial que tamén en soporte documental, e o podemos acreditar, do cal non hai ninguna sola referencia no Plan Director de Estradas de Galicia presentado en xuño do ano 2008 polo goberno bipartito. Este era o plan de referencia de infraestructuras do Partido Socialista e do BNG na Xunta de Galicia. Neste plan, analizado nos últimos días, consultado todas e cada unha das actuacións contempladas neste plan de infraestructuras, non hai ni unha sola mención a esa circunvalación da Estrada e ese novo vial que o señor Dono e os seus secuaces se están encargando de decir á ciudadanía, intentando engañalo constantemente.